combinación do que poderíamos chamar terras de pan levar e terras de viñedo. O viño é esencial neste punto. Por iso, vincular a Ribeira Sacra co viño non é totalmente disparatado. Claro que a Ribeira Sacra son bosques, son árboles, son terras, son xentes, son pazos, son casas, etc. Pero tamén é viño. E o viño, se un repasa, por exemplo, as edicións que recopilou moito ben un xólogo francés, Alain Gaudelin, sobre os viños e os viñedos na Península Ibérica, no oeste da Península Ibérica, a concentración de mencións e de registros documentais de viñedos nesta zona xa empeza xa antes do Xelmir, moito máis, pero especialmente importante no século XII, especialmente no século XIII e XIV. Por tanto, sigo o viño como produto que é susceptible de ser non só consumido, para iso nace, para iso se fabrica, ou se elabora, senón, sobre todo, é susceptible, con algunas dificultades, de ser exportado. E, por tanto, de poder ter unha fonte de monetización, é dicir, que poder trocar o viño e adquirir outros bens, outros bens necesarios para unha sociedade. Creo que isto revela que a Ribeira Sacra é máis do que igrexas, o sea que as igrexas teñen relación con isto que estou falando da expansión económica deste eixo de siglos na época medieval que continuou na época moderna. O que acontece é que as igrexas aparentemente son casi premias, porque as igrexas é un edificio que se construye e queda. Os viñedos evoluíron, as rutas comerciais evoluíron, os portos de exportalas evoluíron, incluso as casas fidalgas e os pazos evoluíron, e as igrexas están. E isto é o que lle dá, creo que, unha enorme grandeza. Así que se o viño atuou como unha especie de ouro destas comarcas da Ribeira Sacra, as igrexas son o testemunho dese ouro, porque é o que está a ficar, é o que queda. E dixen antes que quería decir algo ao final que xa case avanzaba antes, de que como esta guía lévanos a considerar non só o patrimonio como un obxecto turístico, que é importante, como un obxecto de consumo que hoxe é casi inevitable, porque a sociedade terciarizada é altamente formada do punto de vista cultural e a capacidade que temos para viaxar, etc., nos leva a que o turista chega a calquer parte e que consuma de forma casi voraz bens de carácter cultural. Antes é un reto que temos que afrontar e non é fácil. Agora hai incluso expresións de turismofobia. Estos tempos están saindo, non? E seguirá máis no futuro. Turismofobia que está chegando a España, porque antes se pode que hai nos lugares clásicos de turismo, en España, lugares como Barcelona, non polos atentados, xa antes desto, están sufrindo. Santiago de Compostela está entrando nunha curva ascendente, non sei se chegou xa a cima desta demanda de turismo, e a Ribeira Sacra non está aí, está no contrario, está na base dunha curva ascendente. Ata onde pode chegar, non sei. Quizá se desexable que chegue, pero hai que, para que chegue é que sexa, digamos, que armónico. É que o turista non mande só o residente, hai que ter en conta os dous puntos de vista. E, por tanto, o residente ten que ser consciente de que isto ten que estar aberto, ten que estar disponible, ten que ser facilitado, ten que ser explicado, ten que ser sentido como propio, non como unhas pedras vellas que están aí, senón como algo que define a él, porque define tamén os seus devanceiros. E ao propio tempo non pode ser pasto do consumo voraz do turista, porque entonces acabamos facendo un mal negocio. Isto creo que esta guía en parte axuda a compensar, pero non sei se o vai evitar. De momento a guía está na parte de veñan ustedes, vexan isto, vexan que patrimonio hai aquí, que riqueza, cual é moi positivo. Temos que lograr, ou teñen que lograr ustedes, que esta riqueza sexa accesible, porque hai unha
aproveitando que estou a vicario, hai un problema de titularidade patrimonial que sempre planteamos problemas e que deberemos resolver. Non sei como, pero non sei, pero non é cousa debativo aquí, que tenemos que resolver. Pero tamén hai, a parte da titularidade patrimonial, hai a posición social, que é o que pensa a xente presidente desto. E como transforma o que era un lugar de culto en algo máis que un lugar de culto. Porque agora o cementerio ten cada vez menos ingresos, a igrexa ten cada vez menos culto. Se non se abre, se non se visita, se non se repara, morre, cae. E non hai patrimonio que sexa soportable sin o apoio social da comunidade. Se non é outra cousa. É un parque temático. É algo para consumo de turistas. E isto non pode ser así. De modo que eu finalizaría, porque xa falei bastante do gosto de iglesias e estas cousas, coa idea de que teñen vostedes unha gran responsabilidade, a parte do gran patrimonio. O patrimonio está á vista. E a responsabilidade é adecuar este patrimonio ao século que vivimos e ás necesidades da sociedade que vivimos, que son distintas das que os crearon, pero que teñen que facer de algún modo compatible os intereses e os obxectivos e os valores os que crearon cos valores e os obxectivos da sociedade que vivimos. Ese é un reto dificilísimo. O máis fácil é dice, bueno, vou ver esta igrexa, a ver está aberta, non está, entón critico o sacristán, o cura, o veciño, non sei que non está. Este é un problema que hai que resolver. E outra cousa é este conxunto de iglesias que representa para nós hoxe e que vai representar no futuro. Como podemos transformar e legar tamén as xeracións vindeiras? E ese reto creo que está aí. Guía, querido Antonio, axuda, penso que vai ajudar. De modo que, eu creo que aquelas, él dice que non asistiu moito ás clases na facultade, probablemente teño uns intereses, tiña que fazer, digo, a revolución, que teña outras conveniencias máis interesantes, pero algo de que se quedou. Felizmente vexo que non só actividades profesionais como encargarse do Museo da Xerif, sino tamén con esta guía, está contribuindo claramente á cohesión desta comunidade e á súa tamén valorización do seu patrimonio, da súa riqueza pasada, que pode ser tamén unha riqueza para os outros. Bueno, pues ahora vamos a pasar a un novo apartado deste acto que pois vai estar a cargo de Fernando Reyes Ferrón, músico, investigador sobre todo da música antigua, e pensamos que era unha parte que acaecía moi ben a este acto, dado que no momento de funcionamento e de esplendor destas iglesias, pois o elemento musical era ou tiña a súa importancia, como así nos refliten moitos o aluz dos tímpanos, algunhas das esculturas que xalonan as distintas iglesias, e pensamos que un bo colofón, e antes de pasar a interpretar aquí as pezas que nos ten preparadas, non quixera deixar pasar por alto tamén a importantísima participación na elaboración desta guía que tiveron algunhas personas das cales antes me esquecía ou deixaba de lado, como Daniela desde o principio que se concibiu esta guía, Sonia, que traballaron arreo, que soportaron pois continuos cambios e estuveron sempre dispostas a afrontar o traballo, como non tamén a Néstor por a súa paciencia impresora de continuas probas e a súa profesionalidade, e finalmente de Roberto Novo, que tivo que
soportar con esa profesionalidade que o caracteriza pois os continuos cambios que logo a veces parecían un tío vivo e que la afrontou moi adecuadamente. Entón, dito isto, Fernando, o auditorio